En Mauthausen, todo está preparado para impresionarte. Los españoles fuimos de los primeros en llegar. Os galegos que foron a Mauthausen eran republicanos. Eran homes e mulleres republicanos. Estas personas teñen que marcharse al exilio. Homes, mulleres e nenos marchan para o exilio. O primeiro destino foi un destino fatal, que eran os campos franceses. Tuveron a segunda desgracia, que tuveron que incorporarse a unha guerra. Despois de vir da deles, incorporanse a unha segunda guerra. Durante a guerra foron apresados polos nazis, polo exército alemán, foron considerados apátridas e a partir dese momento foron confinados e foron xa levados aos campos de exterminio. Estamos falando de cerca de 200 galegos. Juan González del Valle escapou a Madrid durante a guerra. Antes aquí na Coruña era profesor no Eusebio da Guarda. En Madrid seguiu dando clase e uniuse ao batallón de profesores, onde estivo combatindo. Despois escapou a Valencia ca brigada de Antonio Machado, e de Valencia foi a Barcelona, e Barcelona finalmente escapou a Francia. En Francia meteron nun campo de concentración en Angoulême, e de Angoulême acabou en Mauthausen e gasearon no 41. A cousa que está a guerra, e na guerra é destinado a Barcelona. A guerra empeza a cercar hasta chegar a Barcelona, e en Barcelona non ten outra que marchar. Escapa por Francia, claro, pola frontera. Chamábanlle campos de refugiados, pero non eran campos de refugiados, realmente eran os campos de concentración. E se mete na resistencia, hasta no ano 42. No ano 42 o engancha a policía francesa e o mandan a Mauthausen. En Mauthausen, realmente, prácticamente a totalidade dos que habían ali eran españoles. Ao principio foron 600 españoles, me parece que entraron no ano 41, e a pé, todo a pé, chegou a París, no julio do 46. Era totalmente imposible que un republicano, un roxo, como se denominaba, pudera entrar en España, comunicándolle que toda a súa familia había morto nun bombardeo. Pois pasaron os anos, moi maltratado, tuvo moitos problemas pulmonares, de feito, lle estirparon un pulmón, que gracias a que lle estirparon o pulmón, mira, as cousas da vida, a Cruz Roja, ou Cruz Vermella Internacional, se puso en contacto con un fillo, e despois de 20 anos lle dice que o pai está vivo. É para contar a historia de Manuel Rodríguez Louro e de Joaquín Rodríguez Louro, que son dous veciños do Ézaro, foron dous veciños do Ézaro, meus tíos, capturaron-nos os alemáns e Manolo acabou en Mauthausen e morriu en Gusen gaseado. Na casa de meu pai, que é donde eu xa me enterei da historia, non se falaba nunca do tema. Meu pai foi a ver a Corrubedo, a un superviviente de Mauthausen, e preguntoulle por seu irmán. É unha aberración, é espantoso. Meu pai, cando ben, non falou máis do tema tampouco, dixo que de saber o que se iba a encontrar, que non habería ido a falar co home, sabes? Se o gasearon, serviu de abono, nin siquiera nunha fosa común, serviu de abono, que era o que facían, serviu de abono nos campos da zona, evidentemente. E ainda hoxe espacio, porque é un tema que non me resulta demasiado agradable, non? Resultame desagradable. Cando pensamos no Holocausto non pensamos en que afectase tamén a españois e a galegos. Durante moitísimos anos isto foi unha cousa oculta, unha cousa que se tapaba nas casas, era un estigma ter un familiar republicano represaliado. Entonces, mentres hubo o réxime que hubo, tapábase, e algunha xente lle costa sacalo á luz. É un intelectual de esquerdas, era homosexual, o sea, ten todos os ingredientes para ser represaliado, e o que son todo iso,
que non acabe nun campo de concentración gaseado é só cuestión do tempo no que me tocou vivir, porque somos da mesma cidade, temos as mesmas querencias. Entonces, claro, chocache moito como 80 anos de diferencia poden significar tantísimo. Eu penso que todos os que foron a parar ali eran inteligentes de antemán xa, porque se veía nas súas escrituras, nas súas formas de expresarse, na súa maneira, que tiñan moito amor á vida, tiñan realmente moito respeto polo ser humano. Máis interesante cando contactas con estas personas, cas familias, sobre todo, co que che contan, cas cartas, e que realmente lle pos primeiro cara, e despois lle pos sentimiento, poslle piel, poslle una fotografía, y entonces ves una persona paseando por La Coruña o en un barco porque es mariñeiro, y de repente descubres que hay una epopeya nunca contada, o contada por lo menos parcialmente. Debémoslle una satisfacción a esos héroes, pero también a esas familias que tanto sufrieron.